respecto a las fechas de la Chapela amosa su oposición frontal a decisión unilateral la Consellería de Educación de modificar la oferta de ciclos FP para o vindeiro curso 23-24. A nova oferta suprime os ciclos superiores de dietética e educación infantil do réxime de persoas adultas na modalidade presencial para implantálos a distancia. Este cambio é un ataque directo á nosa comunidade educativa, xa que os ciclos presenciais contan con unha gran demanda ano tras ano no IES de Chapela. Era o centro público de referencia na comarca onde poder cursar. Este cambio repentino na oferta de FP non é un feito illado no IES de Chapela. Moitos outros centros públicos da Comunidade Autónoma de Galicia están vendo drásticamente modificada na súa oferta de FP, con moitísimos ciclos suprimidos, recortados ou transformados en ensino a distancia, mentre se autorizan novos ciclos presenciais en centros privados. Esta situación é moi grave, xa que supón botar por terra un modelo educativo que apostaba por unha FP presencial pública e de calidade, nunha maniobra clara de privatización e precarización do ensino. A Dirección Xeral de FP desatende as necesidades reais dos centros públicos. Non estamos a pedir o cambio presencial a distancia, senón aumentar a oferta educativa dos ciclos que se poden cursar en cada centro. Suprimir a modalidade presencial en beneficio da modalidade a distancia nos centros públicos non ten ninguna outra justificación máis que abaratar custos e subordinar a educación pública aos intereses dos centros privados a costa de comprometer a calidade no ensino. A presencialidade en educación marca a diferencia. En familias profesionais como as nosas, sanidade e servicios socioculturales e comunidades, eliminar esa presencialidade non ten sentido. O profesorado vemos con impotencia como se nos impón unha modalidade de ensino que nos impide traballar e avaliar de forma adecuada as competencias curriculares que deben adquirir o alumnado. Sen un contacto directo e continuado con noso alumnado, non podemos garantir que a súa formación o capacite para desempeñar no futuro a súa profesión, perxudicando así o conxunto da sociedade. A decisión da Consellería deixa ademais nunha situación de desamparo o alumnado matriculado neste curso 2022-23, que aínda non rematou os seus estudos. As persoas que se matricularon nunha modalidade de ensino teñen dereito a completar a súa formación na mesma modalidade. Cambiar as regras de xogo sin contar coa opinión do alumnado, do profesorado, dos equipos directivos, do personal non docente, dos servicios de inspección educativa, dos sindicatos e do Consello da Comunidade Educativa, precipitadamente, sen un diálogo previo, a menos de 20 días de que comezo a presentar a admisión, é un atropelo e unha falta total de respeto cara ao sistema educativo sin precedentes na historia da educación do noso país. O IES de Chapela quere recuperar os ciclos presenciais de dietética e educación infantil no réxime modular. Solidarízase con outros centros afectados por esta política disparatada e está de loito en loita por unha FP pública presencial gratuita e de calidade.
Por todo esto, exigimos una rectificación inmediata por parte de la Consejería de Educación y la Dirección General de ESP la oferta de ciclos formativos. No al desmantelamiento de la formación profesional pública y a educación de todos.